Boas tardes. Os autónomos galegos non queren nin oír falar da nova suba de cotas que prepara o Goberno e que oscila entre os 200 e os 2.500 euros ao ano. En sectores como o comercio e a hostalería, onde traballan Muxía e Carolina, din que os gastos do día a día obriganlles a ter erguida a persiana cada vez máis tempo. Al final ya no es ni enfado. Siento que no es que se estén riendo, pero yo creo que deben de mirar un poquito más por el autónomo. Porque no é un negocio moi complicado, entendemos que hai que subir e que hai que aportar, pero que parece que sempre estamos asumíndonos. A Garda Civil detivo un home de Vilar de Bos, de 63 anos, por acoitelar presuntamente o seu propio veciño. Acoitelouno máis de 20 veces. O suposto agresor foi á casa do seu veciño para cobrar unha débeda. O non obter o que quería sería cando o agrediu. Despois tamén se autolesionou. Os bares pagan cada vez máis por poder emitir partidos de fútbol. En algúns locais xa están repercutindo esta suba nos clientes. Hai establecementos onde xa exixen unha consumición mínima para poder sentarnos a ver o noso equipo favorito. A medida xa está xerando debate porque en algúns casos esa consumición mínima chega aos 20 euros. Tarde de novo con temperaturas elevadas para a época do ano, con probabilidade de chubascos no interior nas provincias de Ourense e sur de Lugo. E atención, a última hora da tarde as néboas van entrar un pouco. Preocupación dos autónomos galegos coa suba de ata 2.500 euros ao ano que plantexa o Ministerio de Seguridade Social a partir do ano que ven. Son incrementos de ata 206 euros ao mes para un sector que leva tempo denunciando subas de impostos. Carolina apostou por seguir á fronte do negocio familiar e tras rematar a súa formación pasou a formar parte do colectivo de máis de 200.000 autónomos de Galicia. El autónomo no solo paga cuotas, paga un alquiler abusivo, paga unos empleados, paga la luz, el agua que está subiendo cada vez más, es que nos están ahogando. Como ela, Uxía levanta cada día a persiana do seu pequeno café, ve como cada mes ten que sumar novos gastos. Agora bota contas coa suba prevista na cota de autónomos. Cando chega o trimestre, todo o que podemos, toda a nosa pequena nómina que podemos ter os 2 meses que non é recaudatorio, pois parece que quedamos en ela no mes no que temos que aportar. Entón, unha subida máis, penso que fainos moito dano. A min faime moito dano. A proposta do Goberno apunta unha suba que vai de entre 17 e 206 euros ao mes, dependendo do treito de cotización por ingresos. Ahora mismo la situación del colectivo es complicada. Hemos pasado hace 4 o 5 años una pandemia, estamos pasando las consecuencias de la guerra de Ucrania, hemos visto las consecuencias que ha generado también la guerra de Oriente Medio y ahora mismo la situación económica de los autónomos no es buena. E advirten. Si nos siguen incrementando los gastos, lo único que va a generar es que terminemos cerrando máis autónomos. O pasado mes de agosto pecharon o seu negocio 280 traballadores cada día en España. Non só os autónomos están en contra desta eventual suba de cotas, tamén o socio da coalición Sumar considera que é un erro e o PP fala de sablazo. Os axentes sociais xa reaccionaron á proposta da ministra de Seguridade Social, pero tamén o fixo o socio da coalición. Para Sumar é un erro. Nos parece que no debería ser así y que hay que cuidar a los autónomos y hay que cuidar a las pymes y eso empieza también por la fiscalidad. A nosotros nos parece que por donde hay que empezar a subir los impuestos es por las grandes empresas. E tamén o PP critica unha medida que vai afectar aos autónomos. Ya esperan con pánico el siguiente sablazo del gobierno que hemos conocido ayer. Ningún país puede salir adelante desde el castigo a quien trabaja. Para sacar adiante esta suba nas cotas, o Goberno ten que conseguir o apoio do Congreso, do contrario, prorrogaríanse as que agora están vixentes. E con ameazas como esa da suba das cotas de autónomos, os emprendedores galegos buscan cada día oportunidades de negocio. Ollo a este dato, 30.000 millóns en exportacións o ano pasado. Pablo é a cuarta xeración dunha adega en orixe familiar. Chegaron algúns a través de internet pois interesados no produto, en coñecer un poquinho a nosa historia, o que facemos, un pouco pois eso, sen facer nada, pois conseguir pois chegar xa a mercados fora, pois decidimos pois poñer un pouco da nosa banda tamén para un pouco medrar nese aspecto, sí. Como el Roberto tamén pensa que chegou o momento de dar un paso máis.
e agora hai que comercializalos, hai que vendelos para poder seguir elaborando. Outros hai tempo que xa o fixeron, como esta firma que comercializando algas e conservas xa conseguiron chegar a mercados como Xapón ou os Estados Unidos. Estamos intentando con Costa Rica, países ao mellor de máis de Latinoamérica. Coinciden en que a calidade é a súa mellor carta de presentación, pero tamén saben que necesitan dun apoio para darse a coñecer. Moitas veces conleva ter que viaxar alí, facer unha prospección do mercado que non é doado. Para todos eles vai dirixida a Esporpymes. O 99% do noso tecido productivo está composto por pequenas e moi pequenas empresas. Entón, moitas veces teñen dificultades para darse a coñecer en un mundo cada vez máis global. O obxectivo é que as firmas galegas conquisten o mapa despois de que as exportacións bateran marcas o pasado ano superando os 30.000 millóns. Os que tamén están preocupados coa suba, pero da taxa que pagan pola recollida de lixo, son os veciños do Morrazo, despois de que os concellos de Cangas, Moaña e Bueu aprobaran incrementos de ata un 500%. As subas son de vertixe. Hai restaurantes que van pasar de pagar 300 euros a máis de 2.000 en cada recibo. A suba na taxa do lixo preocupa entre os negocios do Morrazo. O pequeno comercio, como é o meu caso, pasas de uns 87 a 200. Hai establecementos que pagan cotas fixas e outras variables. Estábamos pagando 300 euros, agora por 30 plazas pagase 1.800 euros. É unha subida de case o 500%. As distintas asociacións e profesionais botan en falta máis negociación e xa estudan presentar alegacións e mesmo tomar medidas xurídicas. Un restaurantes que me 400 euros, pois podelle subir de 400 a 500, podelle subir a 1.000 e pico ou incluso 2.000. A nova ordenanza que regula as taxas na Mancomunidade do Morrazo aprobouse nun pleno con centos de veciños e profesionais protestando. A tensión incrementouse e os rexedores de Bueu, Cangas e Moaña saíron escoltados pola Garda Civil. A alcaldesa de Moaña nas súas redes rexeitaba a violencia. Pois 10,50 euros ao mes de máximo porque che recollan o lixo todos os días na porta da tua casa, ou se eres un pequeno comercio que podes ter bonificacións, pero como máximo vas a pagar 200 euros, que iso supón uns 17 euros ao mes, que se arme todo o que se está armando aquí, desde logo non ten ningún sentido. Os alcaldes explicaron que non hai volta atrás, xa que para garantir o servizo de recollida do lixo é preciso cambiar as taxas. Os concellos galegos disporán dun 12% máis de financiamento o vindeiro ano grazas ao incremento do Fondo de Cooperación Local que acada os 187 millóns de euros. Avanzaron os conselleiros de Facenda e Presidencia tras unha xuntanza coa FEGAMP. O seu presidente, Alberto Varela, cree que pode mellorar o financiamento dos concellos. O FCL vai incrementar case 4 veces máis co que incrementan os orzamentos, porque incrementa case un 12%, e, por tanto, unha mostra do apoio da Xunta de Galicia aos concellos que nos 2 anos de legislatura que levamos case incrementou o financiamento local dun 20%. Expectantes e esperanzados si se concreta, esperando ver a letra pequena como se di normalmente, dende logo, pois sería unha boa nova para os concellos e nesa lei de administración local de Galicia se recolle ese Fondo de Cooperación Local por lei e ademais cos criterios que levamos pedindo tantos anos. As organizacións sindicais, Comisións Obreiras, UGT e CESIF inician o vindeiro 30 de outubro o seu calendario de mobilizacións para reclamar a mellora das condicións salariais dos funcionarios. Ameazan con chegar a unha folga a nivel estatal se Función Pública se nega a negociar. Vamos a hacer también partícipes a la ciudadanía para que entiendan que esto no son reivindicaciones y peticiones de un sector que vive de lujo, nada que ver con eso, son gente que son los garantes de dar un servicio público para garantizar la igualdad en nuestro país y que tienen que ser atendidas nuestras reivindicaciones porque no es de recibo la situación de abandono que estamos sufriendo. O Ministerio do Interior vai traspasar 8 terreos da súa propiedade, todos antigas prisións, a empresa pública de vivenda para a construción de 1.332 vivendas. Eses terreos están en 5 comunidades: Madrid, Andalucía, Castela e León, Aragón e a Comunidade Valenciana. Estes terreos, que teñen un valor de 78 millóns de euros, súmanse os que se traspasaron no ano pasado do Ministerio de Defensa.
E chega a Galicia un novo concepto de vivenda. As casas cápsula que se fabrican na China e se poden instalar aquí en só 3 meses. Unha empresa do Grove comezou a comercializar este tipo de construcións que ata agora parecía algo sacado dunha película, pero xa hai clientes interesados. Chegan os primeiros clientes que veñen coñecer as casas cápsula do Grove. Este é o modelo de exposición. Ten 38 metros cadrados, jacuzzi e acabados de primeira. Todas as órdenes de abrir cortinas, encender luces se poden dar por voz. Open the curtain. Esta, con todo o que ten, está sobre 85.000 euros. Se ti lle sacas cousas das que ten, é dicir, domótica, a pantalla, o proxector e tal, pode andar rondando 73, máis ou menos. As casas fabrícanse na China, hai moitos modelos. O que é a construción é exactamente igual, os precios varían porque, a ver, unhas teñen máis cristal, menos, son máis grandes, máis pequenas, pero o que é a estrutura é exactamente igual. Pode ser como vivenda, pode ser de uso turístico orientado para campings, incluso xente que teña unha parcela dentro do camping a modo autocaravana se podría instalar. Ollo, non se poden instalar en solo rústico porque a lei proíbe calquera uso residencial, sino outros terreos se cumpre as ordenanzas. Poñela nunha finca un pouco rústica, o mellor, vivir ao aire libre, pero claro, nunha casa con todas as comodidades. Eso é o que me encandila a min bastante. O proceso é moi rápido, só 3 meses entre construción e traslado. Cando os prezos se poñen tan costa arriba, o mercado busca fórmulas alternativas. Unha, aínda que non a máis desexada, é compartir piso. Cada vez alúganse máis habitacións. Nos últimos 3 meses creceu a oferta nun 20% respecto a hai un ano. En dúas capitais galegas os propietarios sabeno ben e fixeron subir a oferta. En Lugo nun 89% e en Ourense nun 80%. Se falamos de prezos, Barcelona é a cidade máis cara. Compartir piso custa 600 euros o mes en Cáceres. En cambio, temos habitación por 225 euros o mes. Onte Cabo Verde, un país pequeniño de África, conseguía un fito histórico, clasificarse por primeira vez na súa historia ao Mundial de Fútbol do próximo ano. Eles son 3 amigos de Cabo Verde que levan moitos anos vivindo e traballando aquí, en Burela, onde o 6% da poboación é de orixe de Cabo Verde. Hoxe saberemos como viviron ese momento histórico. Esta planta tan común é a erva da pampa, unha planta exótica invasora a que tratan de poñerlle freo aquí en Muros. Unha acción en materia medioambiental que é distinguida polas bandeiras verdes que se entregaron hoxe a distintos concellos. Nos minutos, todos os detalles. Viñemos a Tapiadela, unha aldea do concello de Betanzos na que viven literalmente rodeados de autoestradas. De feito, aquí temos unha das posibles entradas, xa vemos o cartel que pon Piadela e xusto aquí detrás, por aí arriba, pasa a A6. Unha aldea do máis común, pero con esta característica, está rodeada de autoestradas. Veo primeiro a autopista, despois a autovía e nada, deixáronos aquí no medio. Sempre andar por encima de pontes, encima por carreteras. A principal queixa, o ruido. Temos moito ruído. O silencio prácticamente non existe. Da igual que sean as 3 ou 4 da mañá, pasan todo o tempo vehículos, é imposible. Vivindo na aldea, que o que necesitas é tranquilidade, o que che pide o corpo é tranquilidade, pois é un pouco, entre comillas, penoso. Pero sempre hai quen saca algo positivo desta situación. Estamos mellor comunicados porque temos a autoestrada que podemos ir á Coruña, que podemos ir cara a Santiago, temos autovía cara a Lugo. Os vapeadores e as bebidas enerxéticas están creando problemas de saúde entre os máis novos. Por esa razón, a Xunta impulsa unha nova lei que hoxe mesmo comezou a tramitarse no Parlamento. Quedará aprobada antes de que remate o ano. O titular de Sanidade, Gómez Camaño, destacou que é pioneira en España e que prohibirá a venda e consumo de vapeadores e bebidas enerxéticas aos menores de 18 anos. O BNG pediu a súa retirada porque a consideran moi xenérica e os socialistas esperan poder facer aportacións no trámite parlamentario. Nova concentración do persoal sanitario ás portas do Hospital Meixoeiro de Vigo. Protestan polas agresións verbais, físicas e patrimoniais que se repiten, din, case a diario. A Xunta de Persoal leva contabilizadas case unha vintena no último mes. A última foi hai 10 días durante a folga de médicos. O agresor era o familiar dun paciente que pedía que o atenderan malia que non estaba o facultativo.
Que nadie mire para otro lado cuando están amenazando a una compañera, porque el siguiente puede ser tú. Y espero que no haya nunca más violencia, porque yo no quiero violencia. Y invito a todo el mundo a que piense antes de ser violento con alguien del personal, porque al final somos personas cuidando de personas y la agresión verbal es un delito. O Supremo mantén a comparecencia de Ábalos para mañá mércoles. Non admite a renuncia ao seu abogado por considerala unha fraude de lei. O ex número 2 do PSOE pedirá que lle asignaran un abogado de oficio para asistilo. Noticia de última hora que se produce no día que o presidente Sánchez admitiu por primeira vez que el tamén ten cobrado diñeiro en efectivo do partido, pero nega financiamento irregular. María Cheda. Si o financiamento irregular volve ser hoxe o protagonista. Por unha banda, Pedro Sánchez sorprendeu hoxe con esa afirmación. El tamén cobrou en efectivo do Partido Socialista, pero insiste en que non é ilegal. Volve a aludir a ese informe da UCO, un informe no que, por certo, non se entra a valorar se o partido se financia dun xeito ilegal ou non. E pola outra banda, esa noticia de última hora, o que fora man dereita de Pedro Sánchez, xiro novamente inesperado. O exministro Ábalos, logo de renunciar o seu abogado, solicita un de oficio, pero hai pouco máis de 10 minutos soubemos que o xuíz rexeita o que queda agora no aire despois de saber que si mañá vai desfilar polo Supremo e si vai dormir no seu domicilio ou no carcereo. Es que no hay ningún indicio que apunte a una supuesta financiación irregular del Partido Socialista. Pedro Sánchez defende a limpeza das contas do PSOE e explica por qué. Todos los gastos han sido contabilizados. O líder socialista justifica os pagos en efectivo a José Luis Ábalos e a Koldo García. Como hacen todas las empresas. Asegura que se trataba de liquidacións de gastos correntes. O cuando hace un gasto pues extraordinario en el sentido de que tiene una comida. Admite que el mesmo a recibiu. Yo como secretario general del Partido Socialista no era algo habitual en mí, pero seguro que en alguna ocasión pues he tenido ese tipo de liquidaciones de gasto. A voceira do goberno sobre sí mesma. Si se llegó a producir, que yo le diría que no lo recuerdo, estará perfectamente imputado en la contabilidad del Partido Socialista. Evita mollarse, pero Podemos exixe explicacións. El Partido Socialista efectivamente dirá pues, que todo es mentira y que son inocentes, aparte de decirlo, tienen que demostrarlo. Malia romper co seu abogado, José Luis Ábalos comparecerá este mércores no Supremo tal e como estaba previsto. O ex número 2 do PSOE solicitou un abogado de oficio para que lle poida prestar asistencia durante o interrogatorio. Pero o Supremo non acepta esa manobra, considera a renuncia ao letrado unha fraude de lei. O Goberno dá o primeiro paso para incluir o dereito no aborto na Constitución española. Iniciou o trámite no Consello de Ministros do texto que consensuaron PSOE e Sumar e que necesita de maioría cualificada de 2/3 no Congreso para ser aprobado. A ministra de Igualdade, Ana Redondo, admite que carecen de apoios para que saia adiante. Es esta ola reaccionaria que estamos sufriendo a nivel nacional y a nivel internacional. Una ola que pretende devolver a las mujeres, porque somos el sujeto y el objeto de todos los recortes de derechos, que nos pretende devolver a situaciones pasadas, a momentos que ya hemos superado. O Partido Popular presentou esta mañá en Barcelona o seu plan de inmigración que inclúe 10 medidas. Entre elas está o visado por puntos, o reforzo policial en fronteiras, concentrar todas as competencias nunha única autoridade e vincular prestacións como ingreso mínimo vital á busca de emprego. O líder do partido tamén propón endurecer os requisitos para conseguir a nacionalidade española. La nacionalidad española no se regala, se merece. Una inmigración ordenada, legal y humana. Se trata de garantizar mano dura con las mafias y con la delincuencia, y mano tendida a quien venga a prosperar y a hacer prosperar nuestro país. O BNG refírese a Nobel da Paz, a opositora venezolana María Corina Machado, como unha fascista que chama a invadir o seu propio país. A deputada nacionalista Montse Prado di que a súa formación está do lado correcto da historia. Machado leva case un ano na clandestinidade para evitar a represión do goberno de Nicolás Maduro. O BNG non está ca fascista de Corina
Machado, que chama a invadir o seu propio país, que se quedaron cos recursos dos venezolanos, nin está co imperialismo que ameaza a soberanía dos povos. O día despois da liberación dos reféns na famosa Praza dos Reféns de Tel Aviv, o reloxo segue contando as horas ata que jamás non entregue os restos dos 24 que aínda están en territorio palestino. Ao mesmo tempo, o exército israelí xa identificou 2 dos 4 cadáveres entregados onte. Son os dun mozo secuestrado no Festival de Música Nova e dun estudante nepalí. Hoxe, Hamás acusou a Israel de violar o acordo de alto fogo ou matar varios palestinos en Gaza sospeitosos pro exército por achegarse ás tropas. En Bruxelas, a Comisión Europea multa as firmas de moda Gucci, Loewe e Chloé con 157 millóns por desenvolver en prácticas anticompetencia. Cales son, María? Pois ben, segundo Bruxelas, estas 3 marcas de luxo impuxeron durante anos prezos de venda mínimos aos comerzos minoristas, impedíndolles ofrecer descontos ou rebaixas aos seus clientes ou fixar as súas propias tarifas, unha práctica que a Comisión Europea entende limitou a competencia e favoreceu as vendas directas nas propias casas de moda, vulnerando así, din, as normas do mercado único. As 3 firmas colaboraron na investigación que a Comisión Europea abriu no 2023 e por iso obtiveron unha rebaixa nas súas sancións nalgún dos casos de ata o 50%. Así e todo, a multa máis elevada é para Gucci con preto de 120 millóns de euros, seguida de Chloé con case 20 millóns e Loewe que terá que afrontar unha sanción de 18 millóns de euros. É a primeira vez que veo turbos rotondas e non... Para mí é moi complicado. Doado, pero hai quen non opina o mesmo. Tamén o vemos cos coches que atravesan varios carrís para sair. Mais se complica a cousa coa chegada das chamadas turborotondas que se están instalando en Vigo. Nuns minutos explicamos como circular por elas. Chamanlle o ril dos coches porque serve para depurar e polo seu elevado prezo. Os catalizadores son unha das pezas máis cobizadas polos ladróns polos materiais preciosos que conteñen. Así que o mercado afánase en desenvolver sistemas de protección como escudos ou alarmas. Os metais que levan os catalizadores no interior para reducir as emisións de gases contaminantes son o principal interese dos ladróns. Leva platino, leva uns componentes cerámico vidriosos e é moi caro, pagan moito no mercado. O caso é que para extraer os catalizadores causan danos tan elevados que ás veces non compensa reparar. Estropean ao cortar un filtro de partículas, un catalizador, 4 ou 5 sondas, sensores NOS, sondas de temperatura e ao mellor metente nun gasto de 4 ou 5 mil euros. Os modelos actuais xa traen os catalizadores protegidos contra os roubos. Nos antigos, marcas como a Toyota optaron por desenvolver escudos protectores. Un sistema antirrobo que é unha chapa de aceiro que se monta aquí debaixo na parte debaixo do coche e vai fixada uns tornillos, unhas tuercas antirroubo. Nesta nave do polígono industrial de San Cibrao das Viñas, os ladróns levaron 90 catalizadores o ano pasado. Tamén houbo casos en Pontevedra e en Ourense. Que o coche quede inservible, quede sin escape, o sea, non vale para circular. Entonces, tens que cambialo, é unha peza que é obligatoria, que ten que levar o coche por obligatorio. Ademais de instalar os escudos, aproveitan para facer unha gravación no catalizador para restringir a venda da peza no mercado negro. Para mí es cómodo, sí, a ver, no tengo ningún tipo de problema, es útil. Al final, yo todas las semanas lleno el depósito 70 euros y al final acabo ahorrando dinero al fin de mes. No, eu prefiro o trato personal e crear postos de traballo e non destruílos. Cada día estamos máis acostumados ou sírvase vostede mesmo en todo tipo de establecementos, pero o trato persoal é un plus que moitos clientes valoran, especialmente nas gasolineiras. Con todo, o autoservizo adoita supoñer un aforro no prezo do produto que o usuario tamén ten en conta. As gasolineiras de autoservizo consolídanse cun 16% de cota de mercado en España, segundo a Asociación Nacional de Estacións de Servizo Automáticas. Nos últimos 5 anos, o número deste tipo de establecementos duplicouse no Estado. En Galicia contan cunha clientela fiel. Al final, yo todas las semanas lleno el depósito 70 euros y al final acabo ahorrando
dinero al fin de mes. Por precio, máis por comodidade, máis podes ir a calquera hora a repostar e más rápido. La cuestión de la economía es principal. Estamos asfixiados los ciudadanos de impuestos, de la cesta de la compra que sube constantemente y el transporte pues cuesta dinero y si podemos encontrar un sitio donde el precio es más conveniente, pues lo vamos a usar, ¿por qué no? Aforrar uns euros non é argumento dabondo para facer mudar de opinión os usuarios das gasolineiras tradicionais. No, eu prefiro o trato personal e crear postos de traballo e non destruílos. Donde hai un empleado, hai un sueldo, hai máquinas, ao final sobramos nós. Hai unha atención máis personalizada, non tes que andar desechando os guantes, saben poñer mellor o combustible, non hai derrames. De feito, sempre vou a gasolineras de día. Nunca vou de noite por eso, porque hai moitas gasolineras que de noite teñen servicio entodernado. Cada día máis familiarizados co autoservizo en todo tipo de negocios, algúns usuarios reflexionan sobre a aportación das máquinas a unha mellor calidade de vida. Porque se traballan máis elas menos nós, pues, igual tendrán que pagar os impostos ás máquinas, por exemplo. Hai 10 anos que Vigo apostou por regular o tráfico coas chamadas turborotondas e aínda hai xente que non sabe como circular por elas. As obras de transformación do final da Avenida de Madrid nun bulevar urbano teñen unha delas como protagonista estes días. Turborotonda se aproba na Avenida de Madrid. A remodelación dunha das arterias de entrada e saída a Vigo está a complicar a vida aos condutores ata que termine de monitorizarse o fluxo de tráfico para configuralas. Hai unha década que na cidade olívica se implantou este sistema para regular o tráfico. Desahoga mucho el tráfico, en teoría. El caso es que la respete la gente, eso es otro tema. Hay que saber cogerlas, eso sí. Moitos condutores non saben como tomalas e son a besta negra dos condutores noveis. Antes de llegar a la glorieta, tiene que seleccionar el carril que quiere según el destino que vaya a salir. Es decir, si sale por la tercera o cuarta salida, pues va necesariamente a coger un carril más escurado hacia la izquierda, porque va a circular más tiempo dentro. Mal. Que nunca as vira, son de Coruña e turborotondas ali non existen. E aquí, bueno, pareceme un pouco complicado, pero bueno, se sacará. Sí. Só en Vigo hai máis dunha dúcia destas rotondas ás que aos foráneos aínda lles custa adaptarse. Pareceme un pouco agresivo exigirme consumir unha ou dúas consumicións ou un gasto mínimo. O fútbol ahora mismo tampouco as plataformas onde se pode ver son de pago e non é que sexan baratas, así que a verdade pareceme ben. Unha consumición mínima que vai dende os 5 aos 20 euros é o que están a exixir xa algúns bares para poder ver o fútbol. A publicación en redes espertou a polémica, como escoitaron, hai quen defende a medida, mentres que outros a consideran abusiva. Eu vou bar por o ambiente, porque están todos os meus amigos, quedamos xuntos, ese día é pois como para máis distendido. Pero que acontecería se nos empezan a exixir unha consumición mínima? Este cartel fíxose virar en redes. É raro que unha caña a primeiro tempo, unha caña no segundo non caiga, pero tanto como que me exijan. Onde nos cobran xa non vamos. Se o ter na casa valeche moito máis, así que está a cousa un pouco máis ou menos equilibrada. E se no canto de 5 son 20, como acontece neste outro bar de Madrid. 5, pues bueno, lo puedo llegar a entender hasta el punto de que no te entre la gente y no te consuma y te estén ocupando espacio y la gente realmente quiere entrar a consumir. Home, se estás con un auga aos 90 minutos, vale. Pero tampouco 20 euros por ver un fútbol. É que ao final é un negocio que hai que ver tamén. A medida, segundo a Organización de Consumidores, é legal. Si un hostelero decide que va a cobrar una consumición mínima, es legal siempre y cuando lo informe con antelación. Para que así os clientes poidan elexir, pero a maior parte dos negocios, a pesar do prezo que pagan polo fútbol, non a comparten. Estoy moi de acordo con eso. De momento, hai que facilitar al cliente que venga, que vea el fútbol. El fútbol vale sobre 500 euros, pues imagínate, para quitarlo en partidos. Y hay gente que viene y te toma una consumición, toma un café y se acabó. Entonces, pues ya te digo, pero bueno, yo no lo valoro. Los que vienen a ver el fútbol son clientes de siempre y, hombre, no haría el tema de la consumición mínima. Yo creo que pueden venir a tomar lo que quieran. E seguir disfrutando sen condicionantes desta paixón compartida no bar.
A selección de Cabo Verde acaba de facer historia ao clasificarse pro Mundial de Fútbol do ano que ven. É un feito histórico, xa que se converte no país máis pequeno do mundo en participar na competición máis importante a nivel de seleccións. O que non é tan pequena é a comunidade caboverdiana que hai en Galicia, concretamente en Burela, onde hoxe viven un día de máxima felicidade, Demetrio. Sí, de feito, o 6% da poboación daqui de Burela é originaria de Cabo Verde. Onte viviu con moita emoción ese fito histórico, a clasificación dese país de Cabo Verde para o Mundial por primeira vez na súa historia. É un país moi pequeno en África, espallado en 10 illas tamén de pequeno tamaño e onde apenas acadan ese medio millón de habitantes. Aquí a poboación originaria de Cabo Verde leva moitos anos instalada, aquí traballa e aquí formaron as súas familias. Recoñecen que unha vez cumprido ese soño de clasificarse para o Mundial, agora o reto estaría nun partido xa dentro do Mundial entre España e Cabo Verde. A clasificación por vez primeira na súa historia da selección de Cabo Verde para a fase final do Mundial de Fútbol foi acollida con ledicia pola numerosa comunidade deste país africano establecida en Burela, na Mariña Luguesa. É emocionante, un orgullo grande poder ver, desde o principio ver o meu país que foi por la primeira vez estar aí onde está agora, é un orgullo. Mucha emoción, mucho sueño. Ya es un sueño realizar ver Cabo Verde ahí jugando un mundial. Es un sueño. A vitoria por 3-1 sobre Suazilandia, que confirmaba a clasificación para o Mundial que se xogará o ano que ven en Estados Unidos, o Canadá e México, coincide coa conmemoración do 50 aniversario da independencia deste pequeno arquipélago lusófono situado fronte á costa occidental de África. Buen pueblo, buen país como Cabo Verde, chegar a clasificarse para o Mundial é todo un mérito, sobre todo por os xogadores que ten. A selección caboverdiana está formada maioritariamente por xogadores nacidos fora do país, fillos e netos de emigrantes. Con algo máis de medio millón de habitantes, Cabo Verde é o segundo país menos poboado que chega á final dun mundial, só superado por Islandia. A Garda Civil detivo un home por darlle presuntamente 23 coiteladas a un dos seus veciños de Vilardevós, en Ourense. Os feitos tiveron lugar en Feilas, unha pequena aldea duns 30 habitantes. Hoxe nesta aldea de Feilas, en Vilardevós, todos os veciños e veciñas pregúntanse que puido pasar entre estes dous homes para que acabasen nunha pelexa tan violenta. Nunca pensei que fora chegar así tanta violencia, pero... Os feitos acontecían no interior desta casa. Unha posible pelexa entre ambos rematou co seu propietario e agredido saindo pola porta da vivenda pedindo auxilio tras recibir 23 puñaladas. El mesmo foi o que chamou os equipos de emerxencia. Ele pediu auxilios, pero non sabemos máis nada. Pero eu os gritos sentinos. O suposto agresor, veciño que vivía a escasos metros da vítima, levaba dende outubro vivindo aquí despois de deixar Verín. Aseguran que a relación entre ambos era boa, pero quizáis algún problema de cartos desatou esta brutal agresión. A relación era boa, de verdad que era boa. Levábase ben, pero eu creo que xa hai tempo que lle dibe algo de cuartos. E onte ao mellor veu o capricho por aí, ou lle foi pedir máis ou algo sería. Ata o lugar desprazouse o helicóptero do 061 para trasladalo agredido ata o hospital de Ourense, onde o seu pronóstico é grave. O outro veciño, que xa foi detido pola Garda Civil, foi atendido das feridas no hospital de Verín. En Vigo xulgaban hoxe un home que tratou de matar a outro en Redondela. Ao final, houbo acordo entre as partes. Paula. Efectivamente, Antía, que hoxe aquí a Fiscalía decidiu rebaixar esa pena proposta inicialmente para este acusado dos 8 anos de prisión a 3 anos e 9 meses polos atenuantes en primeira instancia de confesión, porque este rapaz de 21 anos recoñeceu os feitos e mesmo entregou o coitelo co que realizou a agresión ao outro mozo e, por outra banda, tamén por esa corrección dos danos ao terlle pagado xa unha parte da indemnización á víctima. Os feitos remontanse ao entroido de verán de Redondela do 2024, cando o acusado de 21 anos se abalanzou sobre outro rapaz que estaba noutro grupo de amigos para, en primeira instancia, agredilo con golpes e tamén despois acoitelalo. Agora ten que cumprir, como decimos, eses 3 anos e 9 meses por esa agresión que mesmo tivo que levar ao ferido grave a esa víctima a ser operado de urxencia, e tamén terá que realizarlle unha indemnización e tamén terá unha orde de afastamento durante 5 anos de 300 metros a respecto desa víctima.
Espectacular detención dun pai en Vilaboa cando ia recoller a filla da escola infantil. O home, de 47 anos e con antecedentes policiais, intentou zafarse do seguimento da Garda Civil cunha perigosa fuxida, pero finalmente foi detido logo de fuxir tamén da parada do bus escolar máis próxima. Agardaban pola saída dos cativos da escola infantil pouco antes das 2 da tarde, cando nais e pais viron como un deles fuxía a escape do centro en canto viu a Garda Civil. E de repente sobre as 2 menos 10, menos 5, pasou el moi rápido, xusto estaba subindo un coche, tivo que apartar e casi chocan. Na súa fuxida parou tamén nesta parada do bus escolar, de onde tamén logrou fuxir para ser detido noutro punto logo de ser visto por nenos e pais. A parte só miraron tamén os nenos de ali arriba do túnel, porque ali para o autobús do colexio de ali abaixo, e miraron todo, os pais e os nenos. Porque o detiveron arriba? No, xa ali o pararon seica, eu ali non o mirei. E de repente viu correndo por aquí co coche. Non é a primeira vez que este home protagoniza esceas ás portas da escola infantil perseguido pola Garda Civil. Segundo os veciños, todo se debe a discrepancias entre ele e a súa exparella pola custodia da nena. Na parte de baixo do túnel que o pararon, deronlle o alto, pero el dou marcha atrás, o policía, a Guardia Civil saliu cunha pistola, pero que lle deron a marcha atrás, deu a marcha atrás e seguiu andando, escapoulle. Viñen para casa e ali abaixo había un Guardia Civil así medio escondido detrás dunha curva. A Garda Civil reforzou o operativo e logrou detelo logo de 20 minutos, prestou declaración no xulgado de Cangas e quedou en liberdade con cargos. Morre un home de Dozón por un ataque de velutinas. O enxame estaba agochado no chan e botáronse contra el sen tan sequera tocar o niño. Faleceu 2 días no hospital. Os berros escoitáronse a máis de medio kilómetro. Andábamos metendo aquí as vacas, sentindo barrar, e collín o coche e marchei, subimos o coche daquela perfectamente, pero cando chegamos ali ao castro xa me dixo que non vía, e a partir de aí xa non me falou máis. O home de 79 anos en moi boa forma física sairá a rozar nunha carballeira que tiña a poucos metros da casa. Atacaron a traizón. Pasoulle de lado, pero se lle pasara por riba. Estaba co tractor debrozando e o niño estaba enterrado na terra. Cando que tocaría con algo, ou alguna silva, ou vibración, non sei. Entón salían e viñeron a por él. Tiña moitas. Claro que tiña moitas. Foi un ataque feroz. Atenderon primeiro no centro de saúde e despois no hospital. Non consta que fora léxico, pero as nespras desfixeranlle o corpo, o enxame ao completo, e non era o único que había nos arredores. Anduveron mirando e sacaron niños, había aí nun vido unha bola dun metro, tiña 1 metro de diámetro. E pois anduveron sacando outros 2 máis. Advirten que hai máis dos que se ven. O ano pasado Seaga retirou case 1 milleiro de niños na comarca do Deza de Beirós. A xente que traballa a diario no campo témelle. Hasta ahora só se vían nos árboles, pero últimamente están moitos entre as silvas, no chao, enterrados, como se foran toupeiras grandes. Ainda teño tractores bastantes novos e bastante xeistosos, pois procuro andar sempre coa cabina cerrada. O teléfono para avisar da presencia de niños é o 012. Agora no outono, coa chegada do frío, normal é que se vexan menos, pero ollo porque como as meigas, a velas hainas. A Forza Aérea de Portugal acaba de publicar o informe sobre as causas do accidente en que morreu un piloto galego en xuño do ano pasado. Segundo o documento, Manuel Rei, de 62 anos, morreu porque o paracaídas non se activou automáticamente. Brais. Pois si, o Gabinete de Prevención e Investigación de Accidentes con Aeronaves portugués vende emitir un extenso informe no que se documenta o acontecido o 3 de xuño de 2024 na base aérea de Bexa, no Alentejo, cando o piloto vigués participaba con outros 5 nunha exhibición aérea. Afirman que houbo menos horas de adestramento do recomendable, só prepararan 2 veces, ou que o avión tiña demasiadas horas de voo, porén, o mantemento era o axeitado e as maniobras non delatan ningún erro. Foi ao realizar unha acrobacia cando o galego impactou con outro dos avións porque houbo movementos lixeiramente diferentes aos planificados. O seu compañeiro conseguiu exectarse e abrir o seu paracaídas, pero Cordeiro non. No lugar do accidente atoparon o paracaídas extraído, pero sen abrir o documento. Os peritos consideran que el fixo os movementos precisos para activalo, pero que non funcionou de xeito automático, como o de seu compañeiro.
33 concellos galegos recibiron hoxe a bandeira verde de Galicia, un distintivo que concede a Xunta en recoñecemento ao seu compromiso coa contorna e o respeto ao patrimonio natural. 11 dos municipios recibiron a bandeira por primeira vez e por todo son revalidouna por 5º ano consecutivo. Alfonso Rueda lembrou que a Xunta vai crear o vindeiro ano a Rede Galega de Concellos con bandeira verde. Rueda asegurou que ter concellos hostibles tamén é Galicia calidade. Non só os responsables municipais, que eso por suposto, se non sería imposible, senón tamén o conxunto dos veciños, pois están comprometidos con ter un concello fermoso, un concello sostible e un concello concienciado con todo o que supón esa mentalidade verde de Galicia fermosa, de Galicia bonita e ao final de Galicia calidade. Esta antiga caseta de pescadores, que aínda leva o nome do seu antigo propietario, a caseta de Pepe do Cuco, recolle unha das iniciativas polas cal o Concello de Carnota foi merecedor este ano da bandeira verde. A través deste simple xesto, escaneando un código, podemos acceder a este pequeno centro interpretativo onde se fala da cultura mariñeira a través do testemunho dos seus homes e mulleres. Do patrimonio cultural de Carnota ao patrimonio natural de Muros. Preservar este paraíso é o obxectivo do Concello a través de accións de erradicación de plantas invasoras como a unlla de gato ou a erva da pampa. Plantas exóticas invasoras, flora exótica que aparece tanto nas dunas como na lagoa e que escolares e distintos colectivos manteñen a raya ao longo do ano a través de distintas accións formativas que fixeron distinguir a este concello coa bandeira verde. Seguimos a falar do medio ambiente porque Galicia vai contar en breve coa súa primeira lei do clima. O texto comezou a tramitarse hoxe no Parlamento, onde a conselleira Ángeles Vázquez explicou que Galicia pretende conseguir unha reducción dos gases de efecto invernadoiro 10 anos antes do que marca a Unión Europea. Os socialistas saudaron este texto, pero esperan poder melloralo na tramitación. O BNG votou en contra e pediu a súa devolución. Que tal? Xa se ven as primeiras nubes de desenvolvemento vertical na Cámara de Verín e que nas próximas horas, aínda que sexa de forma puntual, algunha chuvira, algún chubasco podemos ter. E fíxense, xa se desfixeron de forma puntual das néboas coas que espertaban en Lugo. A medida que vai avanzando a tarde, volverán, xa que dende media tarde, dende as 6 da tarde, é o que di a Axencia Estatal de Meteoroloxía, activase un aviso porque a visibilidade no norte e no centro de Lugo, provocada polas néboas, vai ser complicada, redúcese alrededor dos 200 metros. Algún chubasco, como lles comentaba, nas zonas de montaña, momentos de moito sol, as brétemas da costa que comezan a alonxarse pois do noso litoral e as temperaturas a verdade que non mudan demasiado, en Verín 26 graus, pero é que podemos chegar aos 30, por exemplo, en Ourense. O que non cambia, como sempre, despois de Sevilla en Formación Deportiva, vimos, contámoslo todo e matizamos os cambios que se achegan para a fin de semana. As pegadas invisibles da violencia e as consecuencias sobre as súas familias. Este é o drama que explora a película O pesadelo das vacas, que hoxe estivo de rodaxe en Lalín. Participada por TVG, o film é a ópera prima do director Rafa de los Arcos, protagonizada por María Vázquez e Diego Anido, que conta cando unha muller, María Vázquez, no papel de Celia, regresa á súa aldea natal e ten que enfrontarse á sombra do seu pai, autor dun crime que marcou toda a familia e comunidade. Persoas que sufriron este tipo de violencias, pois moitas, claro que queren a seus pais, non? É difícil desmontala, porque cando eres unha nena ti necesitas esa figura, e sexa como sexa, vas a idealizala de alguna maneira. Katy Perry actuará o vindeiro xuño no festival O Son do Camiño. A artista estadounidense, autora de éxitos como Firework ou Dark Horse, fará parada en Galicia dentro da súa xira europea de Lifetime Tour. O festival celebrarase do 18 ao 20 de xuño no Monte do Pozo. Os abonos sairán á venda este venres ás 12 do mediodía e promete esgotalos pronto, como xa ocorreu noutras ocasións.